Maside acolle un Belén artesanal de 90 metros cadrados adicadas, adicado o Carballiño. O antigo colexio de Maside acolle o tradicional Belén artesanal que confecciona María Jesús Novoa dende hai oito anos e que neste Nadal ten unha moi especial dedicación a Vila do Carballiño. Son un total de 90 metros cadrados nos que destaca unha reproducción do Templo da Veracruz, da Feira e unha escolma de establecementos comerciais de ambos os dous municipios. A autora desta extraordinaria obra de arte, María Jesús Nóboa, explicou nos as características da instalación. Bueno, pois levamos oito anos facendo este Belén aquí. Este ano, pois, dedicamos ao Carballiño. Entón, temos a Veracruz como estrella aí metida no Belén, puxamos o nacimiento tamén no arco da, da Veracruz, pulpeiras, a feira do Carballiño, e, bueno, está o material máis que usamos aquí, pois é polispán, e facemos todo, casas, os árboles, os páxaros, E, bueno, pois pues, nada, invitamos a todo o mundo pois pues, para que veña a visitálo. Estamos abertos, bueno, vimos o día 25 hasta o día 6 de xaneiro en horarios, pois, pues, de 4 a 7. Pero, bueno, que veñan tranquilos que podemos ampliar o horario. E, despois, bueno, pues, eu invito porque é un Belén grande, ten 90 metros cuadrados, ento ten moito color, teño cousas escondidas, pois, pues, pocos nenos tamén un poquinho se entreteñan un chisquiño, porque cando veñen cas nais, pois, pues, eles sempre teñen un poquinho máis de prisa e as nais, pois, pues, queren ver un poquinho o Belén con tranquilidade, entonces bueno, pois temos uns xuegos, uns muñequiños escondidos, e, bueno, despois, pois, temos eh, comercios, tanto de Carballiño como de Maside, eh, de Carballiño, pois, non sei, temos as cosas das golosinas, a Supercandy, temos a batería Roraima, a Clínica Veterinaria Clinicán, e de Maside temos o Botana, o temos o Bar de Elas, entón, bueno, pois, que para que veñaban a ver un pouquiño e salían un pouquiño para estas tardes que fai de chuvia, pois para que veñan e vexan con tranquilidade, sin prisa, a ver se lles gusta e que den a súa opinión tamén.